Boa noite, que tal? Os pais de Félix Doloso piden colaboración para traer a casa de volta o seu fillo. O mozo veciño de Ponteareas leva desde 2016 de xira coa orquestra Panorama. Só foi na pandemia cando puderon velo os seus familiares porque a orquestra detivo a súa actividade. Ali pasou todo o tempo pechado no seu cuarto escoitando actuacións da orquestra todo o día. Nós cando imos xa polo segundo pase dicimos: Félix, marcha para casa, marcha para casa. Pero ele nin caso, sigue aí bailando, dalle que dalle, ata que arrancamos co camión. A ver, que nós ao Félix queremos ben, Isto é casi como que, sei, que lle quere un can que vai detrás dun. Sitio que imos, sitio que está en primeira fila. Nós desde aquí queremos mandarlle todo o apoio á familia, de verdade que sí, pero que non hai maneira, é fan. E outro problema familiar, esta vez en Baiona, onde unha familia acabou a puñazos por unha discusión ao respecto das sardiñas e a preparación de San Xoán. Se é pequeno non é sardiña, é xouba. E as xoubas non sirven para o San Xoán, non sirven. As xoubas asadas son as copo. E nada, pois con a miña irmá, a miña nai e o vello, acabamos hostias. Escándalo nas feiras do país. Unha rede de polveiras leva dando pota por polvo dende hai máis de 15 anos. Xa hai máis de 30 detidas e están acusados dun delito gastronómico. A maioría das vítimas son visitantes madrileños que veranean en Galicia. Ai, que refino o justo, e senón capande. Nos vendemos cefalopo da feira. Senón chama aí a fiscalía. Xa verás. E máis escándalos, un grupo de veciñas do Corgo denunciou un presunto fogueteiro que contrataran para as festas do cabalo de Adai. Ben, o fogueteiro apareceu sen pirotecnia, pero con ganas de lume. No anuncio poñía: Julio Pérez, explosivo, amigo das novas festas, boto foguetes que fan retumbar a casa, son discreto e agradable, sen compromiso. E nos dixemos: ai, isto é perfecto, que nós só necesitamos un par de boas bombas. Pois non vai o tipo e cando lle abro a porta para negociar as condicións me aparece que a gaita por... E non temos tempo para máis, ata aquí a información, se lle pode chamar así, e lembren como di o refrán: folgar hoxe, mañá festa, boa vida esta.